As augas volven baixar revoltas en Coímba. A súa fábrica de Vilaxoán ten a súa actividade paralizada dende a semana pasada, logo dunha inspección de sanidade que detectou eivas nas súas instalacións. Hoxe era a CIGA que poñía sobre a mesa as necesidades que presenta a planta. Certas melloras, de organización do traballo, limpeza e demais, e logo despois outras cuestións son mellor máis estruturais, como pode ser os chans, sabedes que un tema de alimentación son importantes, tema de frío, paredes, todo subsanable. Pero mentres non se actúe, Coímba non pode desenvolver a súa actividade. Iso levou a dirección da empresa a solicitar un ERTE que afectaría a uns 5 traballadores dos case 20 que ten esta empresa especializada no bacallau. Segundo a CIGA, a dirección non está a facer ben as cousas. Un ERTE para un grupo de traballadores e aos fixos discontinuos suspendeulles o contrato. Para nós, como CIGA, xa consideramos que isto é un erro administrativo e unha mala fe por parte da empresa, porque a normativa dice que cando hai unha actividade, están todos os traballadores, que actualmente son 18, 19 traballadores dentro da empresa que nos consten, se están traballando, pois todos no seu conxunto teñen que formar parte dese expediente de regulación de emprego temporal. A Central Nacionalista solicita á empresa información sobre a situación na que se atopa cada traballador e tamén ter acceso á memoria xustificativa completa de ERTE. Tamén unha relación das medidas que se deberían tomar para mellorar esta infraestructura. Necesitamos que nos poñan por escrito, non só a nós, aos traballadores, sino tamén as administracións ás que se van a dirixir con estes expedientes, a Sanidade, a Inspección de Traballo, Consellería de Emprego, todas elas deben de ter encima da mesa pois un planning de reformas. Hai algunhas que supoño que se no plazo inmediato de unha semana se corrixen, podremos retomar a actividade canto antes, que é o que nos interesa a todos. Dende a CIGA sospeitan que esa situación ven motivada por outros intereses, botan a vista atrás e lembran que esta mesma empresa xa viviu unha situación laboral complicada no pasado e que daquela xa se apuntaba a un posible pelotazo urbanístico. Hai unha pantasma urbanística de unhas persoas que agora non se cortan en dicilo públicamente e outros pois, que queren continuar ca actividade. Mais do mesmo, sabedes que anos atrás, cando esta empresa estivo en concurso, que saímos do concurso, se cumpliu, se mantivo, levamos sobrevivindo a toda esta situación e é posible continuar. Agora, iso vai a depender, evidentemente, desde que a dirección actual da empresa sexa franca. Agardan esa resposta por parte da compañía canto antes, de non conseguila, ameazan con tomar medidas e non descartan incluso algún tipo de movilización.